A estación de autobuses de Monforte está na rúa de San Pedro. É ampla, que é un edificio con varias dependencias que en algún momento estuveron todos ocupados. Hoxe está totalmente o que é o edificio está baleiro. Non ten nin cafetería, non ten prácticamente nada. Sin embargo, como se ve, o lugar é un sitio adecuado, aínda que hoxe non estaría de máis no espacio que quedou na estación de Renfe, ao lado mesmo do que é a estación, facer aí unha intermodal como se están facendo en todas partes. Espacio hai, quedaría de luxo as dúas estacións xuntas.